O infinitivo de presente activo é moi sinxelo de formar. Para os verbos en omega, tómase o tema de presente, por exemplo, do verbo lío, o tema é li, despois de extraer a terminación da primeira persoa do presente de indicativo activo, e engádeselle a continuación o sufixo ein. O infinitivo de presente, por tanto, do verbo lío, é liein. Para os verbos rematados en mi, engádese en vez de ein, nai. O infinitivo de presente do imi, polo tanto, é einai.